Señora Presidenta. Bueno, boas tardes a todos. Imos dar comenzo á Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente previa ao pleno ordinario do mes de xuño. Señor secretario, temos quórum? Sí. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao primeiro punto, que é a acta anterior á correspondente ordinaria do 16 de maio de 2018. Algo que alegar, que aportar? Aprobámola por unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Punto número 2, moción do BNG a respecto do proxecto de minaría da zona denominada Manda Moura. Ten a palabra o grupo autor da moción. Moitas gracias, Presidenta. Boa tarde a todos e a todas. Ben, nos traemos esta moción ao Pleno da Diputación para que se pronuncie respecto deste proxecto que parece ser que se reactivou nos últimos tempos nos concellos afectados, que son Melón, Carballeda de Avia, Ribadavia. En algún diles, polo menos, si me consta que xa se tratou o tema. O que sí que hai pronunciamentos contrarios a respecto deste proxecto de todos eles, hai preocupación. Simplemente un dato, que o procedimento arrancouse ou iniciouse por parte da Dirección Xeral de Enerxía e Minas o procedimento de caducidade da concesión, porque hai unha declaración de impacto ambiental que é do ano 97, xa fai máis de 21 anos, e a concesión está a punto de caducar, e de aí ven o interés da empresa que contaba ahora mesmo con esta concesión de reactivar o proxecto e poñerlo en marcha. Entón, nós o que pedimos son tres cousas: é que, en primeiro lugar, o Pleno se declare contrario á implantación deste proxecto mineiro, que lle sexa retransmitida ou remitida esta declaración aos concellos afectados, e que se traslada a Consellería competente a nosa preocupación por a implantación deste proxecto mineiro e que se exixa un estudo actual do impacto que pode provocar e da necesidade dunha nova declaración de impacto medioambiental nunha zona de alto valor patrimonial. Básicamente, isto é o que traemos ao Pleno para o seu debate e agardemos que aprobación. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Algúnha intervención? Non. Pasamos entón a votar esta moción do BNG respecto da minería na zona denominada Manda Moura. Votos a favor? En contra? Reserva? Moi ben, moitas gracias. Punto número 3, mocións de urxencia, non me consta. E punto número 4, rogos e preguntas. Antes de dar a palabra, se hai que facer algún rogo ou algunha pregunta, acompáñanos aquí nesta comisión Javier Bove, que é o director da área de Medio Ambiente, porque presentou un escrito o BNG con data 30 de maio, no que facía unha petición a que na seguinte Comisión de Termalismo se trasladara toda a información que houbera respecto dun vertido que houbo 27 de maio no río Barbaña. Este informe que está aquí a túa disposición e que che vamos a dar ahora unha copia foi rematado no día de onte porque é un informe moi exhaustivo e incluso hai unha analítica que foi incorporada hoxe porque ese último parámetro ainda chegaron os resultados esta mañá. Entonces, neste caso, o director de área de Medio Ambiente vai nos explicar un pouco o contido do informe, do que, como digo, che damos unha copia, porque ele que nos redactou é a persoa adecuada para darnos esta explicación. Entón, cando queires, Javier. Gracias, boas tardes a todos. O escrito do BNG que se me traslada fai primeiro un relatorio de que ten coñecemento pola prensa que no día 27 de maio o río Barbaña voltou a sufrir un vertido, neste caso de unha sustancia así irisada e viscosa, tipo aceite, e que ten coñecemento pola prensa de que tanto o SEPRON, a Confederación Hidrográfica, como personal de Acourense que estuveron a traballar na zona para determinar as responsabilidades do vertido. Solicítase que por parte da Diputación, en cuanto a accionista de Acourense, de este tipo de información en cuanto a que se recabou, información recabada, e en canto ás medidas tomadas. É así, non? Bueno, sin entrar a ler o informe, non só porque é largo, aínda que gran parte do informe son resultados analíticos e datos, sí que, en principio, quería aclarar que a competencia respecto da autorización dun vertido e do seu seguimento, control, depende de onde se fai o vertido. Se o vertido é a cauce, o competente é a Confederación Hidrográfica, o organismo de Cunca que sexa, no noso caso a Confederación Hidrográfica, pero se o vertido é a unha rede de alcantarillado, o competente é o concello titular de esa rede.
tanto na autorización como no seguimento e control. O seguimento e control dos vertidos á rede municipal normalmente non se fan porque na maior parte dos casos os vertidos son de tipo doméstico, non hai nada que faga pensar que os vertidos domésticos vayan a xerar un problema importante. Isto non ocurre así donde hai redes que dan servicio a solo industrial con actividades industriales que sí teñen unha potencialidade respecto á contaminación. Por lo tanto, é habitual que os alcantarillados que recollen auga de solo industrial sí que exista un plan de control e vertido, que é competencia municipal. No caso que nos ocupa, o Concello de San Cibrao das Viñas e de Pereiro de Aguiar, porque os dous teñen solo industrial subsidiario desta rede de alcantarillado, que a súa vez é subsidiaria da EDAR de San Cibrao, delegaron na Diputación esta competencia, a da autorización e control de vertidos de orixen industrial, non o de orixen doméstica, pero de orixen industrial. Como a Diputación ten unha concesionaria, unha empresa concesionaria, con independencia de que sea accionista nela ou non, unha empresa concesionaria para estas actividades de cooperación cos concellos, esta é a razón pola que o LUNS 28, persoal de Acourense, da concesionaria, xunto con personal da área, pois estaba na zona do polígono industrial de San Cibrao das Viñas facendo actividades normales e programadas de inspección e de seguimento dos vertidos que se fan á rede. Sobre a unha do mediodía, o persoal que tiñamos ali recibe unha chamada do alcalde comunicándolle que, ao parecer, según o Seprona, hai un vertido importante ao río Barbaña na zona de Ponte no Allo. O primeiro que fai o noso personal, xunto co de Acourense, é ir ata a cabina número 3, que é unha das cabinas que temos sectorizado a rede do polígono e que se encontra 15 metros augas arriba de Ponte no Allo, para comprobar que é o que está ocurrindo. O que se atopan é que a cabina funciona perfectamente, non está dando señales de alarma, nin nada que faga sospeitar dun vertido. Acércanse ata o río e, efectivamente, comproban, conforme hai unha fotografía, que o río, e sobre todo as marxes do río, están cobertas dunha sustancia viscosa, de color oscuro e irisado, que a simple vista parece aceite e demais. Inmediatamente empezan a recorrer augas arriba do colector para ver se son capaces de localizar de onde está vindo. Nese momento, ao levantar tapas de alcantarilla e demais, non se ve que no efluente que circule por o colector haxa restos deste tipo de vertido. Pénsase, na medida en que se supuña que tipo de vertido era, en que empresas puderan, por o seu proceso productivo, haber feito este vertido. Pensase en dúas ou tres, vaise rapidamente a ondea, levántase a tapa e ningunha delas está nese momento vertendo. Sobre a 1:30, 2 menos algo, volven á zona de Ponte no Allo. Ali hai personal do Seprona que xa está levantando as súas actas, conversan con eles, danlle esta información, incluso algunha das empresas volven a ir en compañía do persoal do Seprona, compróbase que non están vertendo. O Seprona avisa a Gardería da Confederación sobre as 2 da tarde, aparece un garda fluvial, fai unha inspección ocular do río, ve o que hai, chama á oficina da Confederación, e ao cabo un rato aparece personal da Confederación para tomar mostras, e sobre as 3 da tarde o noso personal retírase de ali, porque xa todo o que había que facer é competencia da Confederación, e xa a Confederación toma o control, despois activa os protocolos de limpeza, de chamar a unha empresa, de poñer barreiras no río e intentar facer esa limpeza. Tamén nese momento, no que están eles ali, unha segunda parella do Seprona que ven recorrendo o río Barbaña augas arriba por a marxen dereita, pois descubre que un pozo de rexistro á altura do núcleo da Veiga había saltado a tapa e había tamén feito vertido nese punto, que ademais é ese vertido que parece ser que viu un ciudadano, o sea, un rapaz ou un mozo, que foi o que alertou ao Seprona do vertido. Entonces, isto é o relato dos feitos, nós tomamos mostras e o resultado da analítica desas mostras está incorporado ao informe, como
Como decía a presidenta, no informe están marcados algúns parámetros que evidentemente se salen de rango, e que, cando rematamos isto onte, é o resultado dos parámetros que tiñamos. Faltaba todavía unha, o da DBO, me parece, que é unha analítica máis longa e que recibimos esta mañá e que vai formarse, non? Evidentemente, o vertido, a mostra que nos tomamos di o laboratorio que é aproximadamente un 50% dunha masa viscosa de aceite e grasa e o 50% restante unha masa acuosa. O que se analiza é a masa acuosa, é dicir, o que é xa grasa retírase. Pois desa masa acuosa é dos que temos os resultados onde, efectivamente, pois a DBO dá 1290, verán que na analítica aparecen como datos de referencia o que é a ordenanza de vertido, pero ese valor é para o vertido na rede, non para o vertido no cauce, é dicir, ainda que aquí aparece como valor de referencia 1000, en realidad no cauce son 140, cando o que se verteu pois son 1290, non? De DQO. 250 de DBO frente a 40, que sería o correcto. En cuanto a aceites e hidrocarburos, pois hai 1118 miligramos por litro e 769, cando debería ser inexistente nun vertido ao río. O informe tamén é un pouco máis minucioso porque aquí danse unha serie de circunstancias máis alá de aclarar cual é a responsabilidade de cada un e que é o que fixemos e por que non fixemos máis ou hasta onde fixemos. Hai que ter en conta unha cuestión. Descúbrese o vertido o luns por a mañá, 27, pero cando se produce o vertido? Pois por o análise das circunstancias que rodean aquelo, hai un par de cuestións claras. O vertido prodúcese seguramente dende a rede de alcantarillado por un elemento da rede que nos conocemos como aliviadoiro, que é un sistema que cando se produce un sobrenivel no funcionamento dunha rede de sumidoiros, alivia ao río ese exceso. Ademais, as manchas de aceite están nas marxes do río. Se a auga está a este nivel, a única razón para que por aquí arriba nas marxes haxa grasa é porque cando se produce o vertido o río iba moi alto, cubriu que estendeuse na parte superior flotando e cando o río volve a baixar van quedando. Por lo tanto, o vertido tuvose que haber producido seguramente na tarde do venres, entre as 6 e as 9 da noite, ou na tarde do sábado. Por que? Apórtanse datos de precipitacións das estacións meteorolóxicas que hai en Ourense, tanto de Meteo Galicia como de AEMET, e a precipitación importante prodúcese na tarde do día 25, donde se chegan a producir hasta 21 litros por metro cuadrado en apenas 2 horas. É certo que ninguna das estacións meteorolóxicas está cerca da zona, de todos é coñecido que este tipo de chuvias nesta época do ano son tormentosas, ao mellor cae moito aquí, a 1 kilómetro non cae nin gota. Entonces, o que debeu haber ocurrido é que na zona do polígono sí que a precipitación foi incluso moito maior que esta e, ademais, por datos que temos das cabinas, aínda que as estacións meteorolóxicas de EMET e de Meteo Galicia o sábado por a tarde, o día 26, prácticamente non dá unha precipitación alarmante, na cabina número 3 sí que o caudal iba a sección chea, por lo tanto tamén houbo nesa zona. Dedico algúns párrafos a intentar explicar, creo que de forma fácil de entender, que todo isto pon de manifesto que houve un funcionamento extraordinario, fora do ordinario, na rede. As alcantarillas están diseñadas para que a auga circule o que nos chamamos en réximen de lámina libre, como se fora un canal, o maior ou menor calado en función do caudal que entre. Cuando o caudal sobrepasa a situación ordinaria de dimensionamento, enchese tanto que deixa de estar en lámina libre e está en lámina ocluída, é dicir, ponse a sección chea. A partir dese momento non funciona por gravedade, senón que empeza a tomar presión. Como as alcantarillas non están diseñadas para funcionar como unha tubería a presión, póñense aliviadoiros. Que ocurre? Que
que sobre os aliviadoiros nos últimos anos si é certo que ten habido unha serie de normativa cada vez máis restrictiva de cuál debe ser o seu funcionamento e o seu control. Na rede do polígono industrial, a Confederación nos últimos anos fixo algunhas melloras construindo algún tanque de tormenta, tanto na rede de pluviais 2 como na rede de residuais, porque tamén hai zona mezclada, o sea que vai unitaria, pluviais e tal. Pero este aliviadoiro que está na zona de Pontenoalla, aliviadoiro moi conocido por todos os que fan isto, porque non é a primeira vez que entra en funcionamento, veredes no informe que chega un ovoide que recorre todo o polígono, que nos últimos metros, que é onde foi prolongado, ten un tubo de 1200, o sea, de 1,20 m de diámetro, chega ao aliviadoiro, a onde ademais concurren outras dúas alcantarillas da zona das piscinas de San Cibrao e da zona de Reboredo, e sale hacia a depuradora un tubo de 600, que foi unha obra feita no seu momento, cando se fixo a depuradora, o alcantarillado acababa en Pontenoalla, e ao facer a depuradora onde se fixo, fixose un colector. Bueno, fixose en 600, co cual é fácil de entender que se vende atrás a sección chea, e o tubo que vai a depuradora non é capaz de transportar eso, tampouco había, coa concepción de fai 30 anos das depuradoras, había intención de que unha crecida dunha tromba de auga chegase a depuradora, era a filosofía que se usaba naquele momento, o cual alivia aí. Entón, por que me interesa resaltar isto? Porque o haber entrado en carga é a razón por a que se aliviou. De tal xeito que se unha actuación incívica de vertido indebido ao colector non houbera coincidido por azar ou intencionadamente con un momento de funcionamento hidráulico extraordinario, ese vertido houbera acabado na edar e ali houberase intentado tratar axeitadamente. Pero é unha circunstancia extraordinaria que fai que acabe no río. E por outra parte, ese funcionamento extraordinario tamén fai que todo o sistema de control e de vixiancia que ten implantado o plan de vixiancia e control non sea efectivo. De feito, nos con posterioridade, a partir do día 28, recorreuse a rede, incluso se meteron robós con cámaras de circuito cerrado de televisión para ver se en algún alcantarilla quedaban restos deste sustancia viscosa, pero o certo é que non atopamos en ningún sitio. É dicir, este funcionamento extraordinario que fixo tamén foi producir un lavado de toda a tubería, que cualquier resto ou indicio que nos pudera haber permitido chegar de maneira indubidada a quen era o responsable, pois tamén nos... Entón, isto é o que quería explicar. O plan de control de vertido tamén se dá información aí que está implantado desde o ano 2011, ten permitido unha reducción das alarmas e das circunstancias de vertidos anormales, e as empresas van sendo conscientes de que a veces non cumplen a ordenanza, de que somos capaces de detectalo. Entón, hai información sobre como ten disminuído o número de expedientes sancionadores que se abren, de incumplimientos e de alarmas. Pero tamén é certo que a veces detectamos que llevan collendo o truquillo, que saben se tardamos media hora ou 20 minutos en chegar ao punto de vertido, e cando chegamos xa non verten. Entón, por este motivo, non por o que ocurriu agora, senón por este motivo, xa se habían tomado, hai unhas semanas, unha serie de decisións respecto, o digo a efectos de contestar que se vai a facer. No río nos nada, é a Confederación que non está facendo, que non fixo, pero no que son as competencias da Deputación, que é a delegación que nos fixeron os concellos, xa tiñamos en marcha unha serie de actuacións para mellorar este plan de control de vertidos. Analizáronse varias, aumentar o número de cabinas para sectorizar máis e ter menos tempo de resposta, que ao final descartámolo. Ir incorporando no mercado, van aparecendo sondas en continuo para determinados contaminantes, pois irlas incorporando, comprar sondas portátiles que activen ao mesmo tempo tomamostras para deixalas en arquetas de determinadas empresas, máis ou menos sospeitosas ou reiterantes en incumplimentos, para que as mostras se tomen no mesmo momento en que empezan a verter fora de parámetro, non media hora despois cando nos cheguemos, senón cando na súa propia salida se detecta un incumplimiento, pois que xa este o tomamos e automáticamente tome. Tamén temos en marcha
o diseño dun proxecto para presentar a primeira convocatoria de fondos europeos que se permita, o que o permita, de análisis de I+D da gobernanza no tema da xestión e depuración das augas residuais de orixen doméstica. A idea hasta ahora sempre foi depuración centralizada, eso funciona ben nos residuos urbanos porque son moi homoxéneos, pero nos industriais este tipo de depuración centralizada dá problemas porque non hai tecnoloxía capaz de abarcar a toda a posibilidade de contaminantes. Por lo tanto, hai que ir a depuracións máis específicas na orixen de quen produce o efluente, e cando xa é homoxéneo e en condicións de ser tratado finalmente, dúas cuestións máis. Tamén estamos en contacto permanente de intercambio de información entre os técnicos da Confederación que teñen encargado neste momento a redacción de un proxecto para as melloras de toda a infraestructura do polígono da depuradora, para daqui a 2 anos intentar, non sei se a idea de un proxecto de en torno a 20 millóns de euros, falo de memoria, para trasladar a última tecnoloxía en depuración que se poda trasladar a unha depuradora biolóxica como este tipo, e a última vía que planteamos de activar é nos expedientes sancionadores que nos tramitamos, ven na propia instrucción, ven planteándolle aos concellos unha modificación da ordenanza, se finalmente se ve necesario, e tratar de darlle peso ao principio medioambiental de que o custo do incumplir, o beneficio económico de incumplir non pode ser máis rentable que a sanción. É certo que o procedimento sancionado é un procedimento reglado, que incluso as ordenanzas non poden poñer o que queira, senón que están sometidos a uns límites, pero dentro dese procedimento reglado hai un certo marxen, intentaremos ir implementando este principio na medida do posible, porque é evidente que hai unha alarma social que así o exixe, e o mellor se fai falta unha modificación da ordenanza que permita graduar a sanción non en función do daño que produces, senón en función do aforro económico que experimenta quen incumple. Pois isto sí que habría que incorporar a ordenanza, se os concellos están de acordo, pois por aí van un pouco as liñas de actuación que, como digo, xa estaban en marcha por esta problemática que veíamos de que a veces parece que nos torean, non? Pero, bueno, isto é humano, non é unha crítica especial ás empresas constructoras, digo, do polígono, senón que, bueno, se sabemos onde está o radar, levantamos o pé, e isto é por clase humano, pero a nosa obligación, pois, tamén ir poñendo os medios para ir cortando, non? Non sei se, en cualquier caso, se despois de ler o informe necesitades, eu estou a disposición. Bueno, pois agradecer a Javier Bove que fixera o informe e que hoxe viñera a esta comisión a darnos esta información que eu creo que é moi clarificadora. Non obstante, pois tamén dicirlle ao representante do BNG, se en algún momento ten algunha dúbida, pois que estás a disposición para poder clarificar. Sí, bueno, tamén reiterar o agradecemento por as explicacións. Estudiaremos un informe con deteñimiento. De todas maneiras, tiña unha cuestión que sí me gustaría plantear, porque parece ser que se produciu ainda fai moi pouco, fai uns días, o día 15, un segundo vertido, que non sei se teñen coñecemento deso, se se aplicou este mesmo protocolo, se xa teñen algunha información a este respecto, se... Vamos a ver, o vertido, do que tamén tuvemos noticia por a prensa de que foi posterior, non foi na mesma zona, sino que foi xa aquí augas abaixo da depuradora, polo tanto, non é posible que haya sido dende a rede municipal do polígono, nin por ningún dos aliviadoiros da rede, e entendo que tampouco por a depuradora. Produxose xa aquí augas abaixo, non foi na zona de Ponte Noalla. Polo tanto, aí o único competente para a inspección do Seprona e a Confederación. Aí nós xa non temos nada. En primer lugar, creo que gran parte dese xa estaba na zona do Concello de Ourense, e nós non temos delegada competencia ninguna, pero ademais non foi producido por a propia rede, que é sobre a que nós teríamos algunha competencia de vixiancia e control. Moi ben, sí, Armando. Bueno, eu empezarei a pedir unha copia do informe, ya que a pediu o BNG, pois sí, que claro, temos aquí unha disposición, pero facilítase. Por o motivo obvio de que afecta ao Concello de Ourense, lóxicamente.
Despois, quereime cunha cousa do informe do análisis que se fixo solamente o análisis do que poderíamos chamar o disolvente, a auga, non? Pero esas sustancias grasas, polo que teño entendido, non son moi miscibles na auga, non? O sea, son hidrófobas. Entón, non sei que sentido pode ter, o sea, lóxicamente, se se fai o análisis da auga e esas sustancias non se disolven facilmente na auga, eu penso que o informe debería incorporar o análisis desa sustancia grasa. Entendín que non tiñan o examen desa sustancia grasa. O que dixen é que os valores que están absolutamente fora de parámetro, a maior abundancia respecto de cuánto están fora de parámetro, era significar que esas cantidades que aparecen no informe non se refieren á mostra total, senón solamente á fase acuosa, porque o outro era 100% grasa. Quero dicir que se estamos dicindo que había 100 miligramos de grasa, o sea, gramos de grasa por mililitro, parece que é a unidade, esa concentración bastante elevada é sobre a parte acuosa, porque o outro era 100%, é dicir, non siquiera era a mostra, porque se se fai de toda a mostra, daríanos seguramente a mitad, a eso me refería, non? Eso por un lado. Por outro, en cuanto á caracterización do que é a grasa, requiere unha serie de análisis para os que nós non estamos habilitados. Nós facemos analíticas de augas residuais, non de sustancias industriais. Por lo tanto, se eso no informe ou no expediente que elabore a Confederación o considera necesario, pois me imagino que eles tampouco o teñen, pero que o encargará. Nos utilizamos os medios que temos que están dimensionados para análise de augas residuais. Sí, bueno, sabemos que esas sustancias disólvense con dificultade na auga, non? Ademais, vostede falou de réximen laminar, de réximen turbulento, de número de Reynolds e todas esas cousas da dinámica de fluidos, non? Si sabemos que en réximen turbulento a miscibilidade é maior que en réximen laminar. Si xa en réximen turbulento dá esas cantidades pequenas, pois, bueno, significa que o vertido foi grande. Lóxicamente, o mellor na auga non afecta moito precisamente polo que decimos, que non son moi miscibles, pero esa grasa ten outras influencias no entorno, nos animales, nas plantas e todo. Bueno, non sei hasta que punto a Diputación xa teria competencias neso, porque iso xa sería máis ben unha cousa do SEPROA, non? Bueno, en todo caso, agradecemoslle que nos dé unha copia dese informe. Si, ao fío de que comentaba Armando, teño tamén unha dúda que non sei se o mellor va poderás respostar, porque, bueno, falabas ahora de que analizar esa sustancia en todo caso sería unha competencia da propia Confederación, pero a miña pregunta iba no sentido de que se analizando as sustancias non habería forma de determinar o orixen da empresa ou de central ou de restringilo, de alguma maneira trazar para saber quen foi o responsable, porque desde logo que sí que estou de acordo de que non pode salir máis caro pagar unha multa ou que contaminar. Eso técnicamente podría ser posible? Para determinar de maneira, como dixen antes, indubidada quen é o responsable é moi complicado, porque se a sustancia residual fora recollida sin haberse mezclado con nada, sí que seguro se podría establecer unha correlación entre ese residuo e os produtos utilizados en determinados procesos productivos dunha industria. Pero esa sustancia, se é que foi vertida por unha industria, porque tamén cabe a posibilidade de que alguén houbera chegado con unha cisterna de 5 metros cúbicos, levantaron a tapa e a botara, esa posibilidade cabe, ainda que era foi bastante o vertido, pero bueno, esa posibilidade cabe, é unha sustancia que xa estuvo en contacto con toda a auga residual do polígono. Por lo tanto, a presencia de sustancias e de valores vaina alterar, o mellor non sustancialmente, pero sí o suficientemente como para que se poda de maneira inequívoca relacionar con un orixen concreto, porque hai que tener en conta que ese orixen concreto vai exigir unha serie de responsabilidades que facilmente en cualquier procedimento non las vai a botar abaixo. Non sei se me explico. Isabel. Bueno, dúas cousiñas.
Primeiro, o sistema de depuración non é perfecto. Por o que usted acaba de contar, que non tiña nin idea do asunto, é bastante malo. O sea, que todas esas deficiencias que ten, habría que subsanalas. O sea, o tubo que vai á depuradora, que a capacidade que ten do que lle chega é moito menor, eso habría que subsanalo. Despois, os desahogos, ou non sei como lle chamou usted, cando hai exceso de riadas e cousas eso tamén había que subsanalo, teria que ir a outro tipo de depuradora, ou non sei. Pero claro, todas esas deficiencias levan a que pase o que está pasando. E a min, como boa galega que son e desconfiada que son, vai a pensar que cando hai esta sobrecarga de choiva ou do que sea, pois algún listillo, entre comillas, pois aproveita para facer estas cousas, non? Entón, se temos un sistema de depuración un pouco máis perfecto do que está, según vostede contou, pois todas estas triquiñolas non terían ese efecto contaminante, porque se subsanaría por os medios de depuración. Máis Vamos a ver. claro, é cuestión de costes, sí. No, obviamente é cuestión de coste, pero vamos a ver, a mí ocurréseme dúas reflexións ao respecto, é dicir, si está claro que podo entender a necesidade de exigencia de responsabilidades no senso de que hai que adaptar as infraestructuras ás necesidades e, sobre todo, á mellor tecnoloxía disponible en cada momento, pero obviamente iso ten un coste, e a normativa, ademais, prevé plazos de adaptación. Por exemplo, os sumidoiros, os aliviadoiros, nas circunstancias en que está teñen un plazo de caducidade, que é o 31 de decembro do ano 2019. Pero ten un plazo de caducidade. É dicir, neste momento non se pode dicir, oiga, isto é absolutamente ilegal. Outra cousa é que alguén pode dicir, bueno, ilegal ou non, isto non pode vir ao río. Pero a infraestructura cumple a normativa en situación de funcionamento ordinario. Vou insistir que isto é unha situación de funcionamento extraordinario. Parece, ao mellor non o expresei moi ben, pero parece, visto así por cualquier persona que non este continuamente traballando nesto, que é un absoluto disparate que vindo un tubo de 1200 saia un tubo de 60. Pero todo ten a súa razón, e a súa razón técnica, sobre todo pensando no momento en que se fixo. Se ven un tubo de 1200, no funcionamento ordinario de auga residual do polígono industrial non ven cheo, ven, uns centímetros no fondo. Esa capacidade é necesaria para cando cae unha tromba de auga. Antes entendíase que a depuradora debía ir a auga residual normal e este exceso de auga que moitas veces é de 1 a 50 ou de 1 a 100, é dicir, non é duplicar ou triplicar, non debía ir á depuradora por varias razóns. A primeira é porque é imposible económicamente dimensionar unha depuradora para un caudal 100 veces o ordinario, porque multiplicar unha depuradora por 100, e ademais no funcionamento ordinario estaría nunha situación fora de punto, é dicir, non sería capaz de traballar. Eso por unha parte. E ademais considerábase que en condicións normais, se ven esta tromba de auga, o que veña ben tan diluído que ao alivialo, pois non me vai a generar un problema extraordinario. Nos últimos anos, si se teñen feito estudios, nos que poñen de manifesto que incluso en zonas urbanas, esas primeiras horas da escorrentía dunha chuvia teñen índices de contaminación, pero que multiplican por 20 ou por 30 a contaminación ordinaria, por o lavado dos pavimentos, restos de neumáticos, heces de animales de compañía, é tremendo, é tremendo. Por lo tanto, desde hai uns anos se ten cambiado a normativa no senso de os alcaldes que hai aquí e que levan anos habrán nos oídos falar aos técnicos, hai que ir a redes separativas, porque augas pluviales por un lado para que as fosas sépticas só vai a tal. Agora xa non, agora se nos oyen falar de redes separativas, redes unitarias. Pero que cambiou? Cambiou isto. Que ocurre se metes na rede unitaria? Pois que teríamos o problema que antes tratábamos de evitar, que vamos a ter na depuradora un exceso de caudal.
Para eso se diseñan ahora as infraestructuras estas que se chaman tanques de tormenta, onde un aliviadero non verte directamente ao río, senón que verte a un gran depósito dimensionado para X horas de a precipitación máxima con período de retorno de 50 anos, no que se vai almacenando toda esa punta de auga con esa contaminación. Cando ese depósito se enche, sí que xa podemos ter certa garantía de que a escorrentía que chega despois de xa varias horas de lavado sí poda ser aliviada, e ademais aliviada cunha reixa de desbaste para que os sólidos flotantes non salgan. E cando deixa de chover, ese tanque de tormenta empeza a dosificar pouco a pouco durante un montón de días a auga á depuradora. Pero claro, esas infraestructuras hai que buscar sitio para facelas, teñen un coste elevado, e vanse facendo, desde logo o Concello de San Cibrao non ten capacidade económica, as que se fixeron fixos a Confederación, e desde logo o Concello terá que ver que fai con ese aliviadoiro de aquí a un ano, porque sí que vai estar nun problema. Entón, podeseme interpretar que disparate e tal. É certo, a día de hoxe, coa visión actual, co criterio actual, o é, pero ten a súa razón de ser. Esta é a situación. A depuradora, isto ten que ver co que falaba antes dese proxecto que intentamos poñer en marcha de gobernanza. Aquí estamos falando dunha auga que é esencialmente industrial, ainda que hai núcleos de población conectados. Como a auga, xa dicía antes, de orixen doméstico é moi homoxénea, sabemos de antemao, dunha vivenda a outra a diferencia será de caudal, pero non de tipo de contaminación, pois podes ir a tratamentos centralizados, todos nun sitio, incluso será máis económico. Cando hai augas residuais de orixen industrial, este tipo de tratamento centralizado non está dando bo resultado por a heteroxeneidade da auga. Por iso hai unha ordenanza que obliga aos que verten a rede do polígono a non sobrepasar determinados parámetros, que non teñen que ver co vertido ao río, senón a rede e iles non poden sobrepasar determinado parámetro, e iso é o que nós temos que vixiar. Por que? Porque pasar deses parámetros son contaminantes ou cantidades de contaminantes que despois a depuradora non vai a ser capaz de facer, porque ao fin e ao cabo unha depuradora biolóxica. Entón, entendo que no proxecto da Confederación Hidrográfica que tiñan en mente vai a seguir sendo unha depuradora biolóxica, incorporarase un terciario con tecnología actual para aquelas cuestións que non sea capaz o primeiro, a parte biolóxica, de eliminar, si sea capaz de eliminarlo, incluso con maior rendimiento do que agora, pero non vai a ser inevitable que detrás cada industria adecue os seus vertidos a unha determinada homogeneización. E a segunda reflexión que quería decir, nos, as administracións que ensexan os concellos, a Confederación e a Diputación, podremos poñer todos os medios en cuanto a vigilar ou en cuanto a facer obras. A responsabilidade é de quen verte. Mientras alguén este empeñado en incumplir unha ordenanza de vertido, seremos máis eficientes sabendo quen é ou non, pero... Certo. Sí, pero a sanción sí, se sabemos quen é, pero quen o fai intenta que non o pillen. O ladrón tamén non debe roubar. Presidenta, moi brevemente 30 segundos, se me permites. Eu quero manifestar o meu admiración e agradecemento ao enxeñeiro señor Boni por a súa capacidade técnica e explicativa. Cada vez que o escoito aprendo un montón. E creo que en esta cuestión abundou en cada un dos detalles e eu personalmente quero agradecerlo. Moi ben, gracias de parte de todos. Era a miña obligación. Moi ben, moitas gracias, queda suficientemente explicado. Vale, pois entón pasamos xa ao que é o punto número 4. Moitas gracias. Que rogos e preguntas? Algún rogo, algunha pregunta? Non hai? Bueno, pois moitas gracias e damos por rematada esta comisión.